Ola, xa sabemos que anfibios, aves, mamíferos, réptiles e peixes son animais vertebrados, é dicir, que teñen columna vertebral. No tutorial de hoxe centrarémonos nos mamíferos. Veremos as súas características, que comen, como se reproducen. ¡Empezamos! Anfibios, aves, réptiles, peixes e mamíferos son todos animais vertebrados, é dicir, teñen columna vertebral. E na clase de hoxe centrarémonos nos mamíferos, que comen, como respiran, como se reproducen. A meirande parte dos mamíferos son terrestres, nembargantes, hainos acuáticos e voadores. Olla as seguintes imaxes. Mamíferos acuáticos son os seguintes: as baleas e os golfiños. E os principais mamíferos voadores son os morcegos. Por que se chaman mamíferos? Pois chámanse así porque as súas nais teñen mamas que producen leite da que se alimentan as súas crías. Imos coas características dos mamíferos. Posúen 4 extremidades, mais varían segundo o tipo de mamífero. Poden ter pernas e brazos, patas, ás ou aletas. Exemplos son as focas con aletas, os morcegos con ás, outros serían os humanos con brazos e pernas e os cervos con patas. Son vivíparos. Isto é, nacen do ventre da súa nai e é aí onde están desenvolvéndose antes de saír ao mundo exterior. A fecundación é interna, xa que se produce dentro do corpo da femia pola unión do óvulo feminino e o espermatozoide masculino. Respiran a través de pulmóns. Para poder mamar, teñen dentes e beizos que lles permiten succionar o leite materno. Case todos os mamíferos teñen pelo.
Os mamíferos son capaces de regular a súa temperatura corporal e mantela estable tanto se está o día frío como se está moi caloroso. Segundo como se alimentan, os mamíferos poden ser herbívoros, son aqueles que se alimentan de plantas como as ovellas. Os rumiantes son un tipo de herbívoros que teñen o estómago dividido en 4 partes, o cal lles permite diserir o alimento en 2 fases. Son rumiantes a vaca e a xirafa. Os carnívoros aliméntanse de carne, por exemplo, o lobo. Os omnívoros aliméntanse de carne e plantas. Un exemplo claro de animal mamífero omnívoro son os porquiños. Ata aquí a clase de hoxe na que falamos dos animais vertebrados do grupo dos mamíferos. E agora, tócache. Investiga. Saberías dicirme o nome de 2 mamíferos que nacen de ovos e, polo tanto, non son vivíparos? Pois os 2 mamíferos que nacen de ovos e non son vivíparos son os equidnas e os ornitorrincos. ¡Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.